Arquitectos fan un chamamento contra o incremento do prezo das vivendas e para buscar solución a esta problemática, ademais de contar con opcións e máis vivenda para que se reduza o seu valor no mercado. Unha das maiores preocupacións da sociedade é a falta de acceso á vivenda polos elevados prezos dos alugueiros ou do valor das mesmas para mercalas. Tampouco se está a realizar moita obra nova polo incremento dos custos do material, algo que tamén está a afectar a construción da vivenda unifamiliar. Fai falta moita vivenda, é dicir, realmente é que non podemos estar condicionados a non ter recursos para que a xente poida vivir con normalidade. Fai falta vivenda, nova, antiga, fai falta de alguna forma unha política realmente moi agresiva, entendo, decir, porque realmente é que isto non se soluciona de inmediato ni se soluciona con medias tintas. Isto solucionase con políticas moi ambiciosas e sesa quen sesa ten que valorar que o noso futuro está en que poidamos ter un lugar onde vivir. Facelo dunha forma digna, quintal sinalar rehabilitacións de antigas vivendas ou de construcións abandonadas como claves para contar con máis oferta no mercado. Todo o que herdamos é patrimonio, este ben ou este mal, e temos que usar absolutamente todo. Por tanto, si conservamos as cousas, vai mellor o planeta, non? É dicir, no momento en que non tiremos e que conservemos e que reformemos e que adecuemos, pois as cousas se fan mellor, non? E, por tanto, pois hai máis rehabilitación, máis reparación, sí, pero ten que haber moita máis, é dicir, temos moito que facer todavía. Aínda que recorda que a situación dos alugueiros ou a compra de vivenda non se solucionará con facilidade. Non é dun día para outro, non é dun equipo de goberno que poida facer en 4 anos todo eso. Eso é unha política que hai que facer a moi longo plazo. Evidentemente, se pode facer, ten que facerse, porque senón non hai solución, pero hai que empezar a tomar medidas. Levamos moito tempo e as medidas non están tomadas e temos que empezar a pensar que cada semana que pasa, cada mes, é un tempo precioso para desperdicialo, así que hai que empezar a traballar de arreo e xa.